Camiñamos devagar polo concello de Silleda. Sen sabelo pasamos polo Lameiro, polo agro de Bozaricas ou polo Campo Sapo, ata chegar ao lugar de Penadauga, en Escuadro. Dice que un día unha imaxe da Santa Isabel foi roubada da parroquia, pero a Virxe cobrou vida e escapou. Pasou a noite dormindo nesta peneda, na Penadauga, que ten forma de persoa deitada. Se cadra é unha moura, non se sabe. O caso que desde aquela, Penadauga é lugar de peregrinaxe, e dice que a auga do oco da Peneda cura as enfermidades da pel. É un dos milleiros de microtopónimos recollidos na aplicación Galicia Nomeada. Detrás de cada un deles, unha historia, unha lenda, unha explicación do que somos. Afondamos na recuperación da microtoponimia galega, unha riqueza única que compre coidar. A Galicia ten unha superficie de casi 30.000 km². Nos 11 anos que estivo activo o proxecto Toponimia de Galicia, máis ou menos obtívose unha media de uns 50 topónimos por km². Se multiplicamos esos km² polos topónimos, pola media de topónimos, pues daríanos 1,5 millón de topónimos que poidamos salvagardar da memoria da xente que vive. Un tercio dos topónimos de toda España, de todo o Estado español, están en Galicia. Froito da nosa idiosincrasia, do minifundio propio da nosa terra, tamén dos costumes do noso pobo durante centos e centos de anos. Temos nomes con máis de 3.000 anos de antigüidade, aí están os castros, non? Barallobre, esa terminación bre non fala da existencia dun castro. O noso territorio pois estivo poboado de todo tipo de animais salvaxes que xeraron pois tamén topónimos, pois en un sitio había moitos lobos, chamabanlle lobeira, todo tipo de plantas, de árbores, pois en un sitio había abundancia de saramagos, pois chamabanlle saramagos. Depois a propia idiosincrasia dos galegos, que tendemos a poñerlle nome a todo, non só lle poñemos nome ás terras, senón tamén ás vacas, ás embarcacións, os mariñeiros, todas as jamelas e todo levan un nome, non? Se empezamos a falar de talasonimia, temos que pensar que temos 2.500 km de costa, e temos illas, e temos os cons no medio do mar, que todos tiñan nome, entre outras cousas, porque deles dependía a supervivencia de xeracións e xeracións de mariñeiros que se orientaban pola triangulación de distintas pedras ou de distintos lugares. Eses topónimos corren moito máis risco de perderse cos do interior, porque o coñecemento máis limitado, e limítase sobre todo aos vellos mariñeiros. No mar tamén hai nomes moi de pedras interesantísimos, como, sobre todo, bautizaban os mariñeiros moito aquelas que eran perigosas, non? A perigosidade era un pouco, entonces hai nomes como a lapa falsa, a traidora, segavivos, despois as que facían ruido, pois o pita o tren, o chifradoiro, a subiela. Estamos detrás do Porto de Lira, de Porto Cubelo. Aquí ao lado temos Petonfero, onde o mar bate con moita forza. Esta pedriña que vemos aquí, chamámoslle a Xargueira, polo tanto debe ser unha zona onde hai xargos, que é un peixe moi apreciado aquí en Lira. O outeiro máis alto do Forcado chámase o jalafate, que é un instrumento que utilizan os carpinteiros de Ribeira para traballar a madeira. Hoxe todo isto foi suplantado, unha vez máis, pola tecnoloxía, evidentemente, polo radar, polo sonar, polo tontón. Temos que saber que todo isto ten, como digo eu, data de caducidade, porque vai chegar un momento que ninguén se acorda como se chamaba aquela pedra, ou que non se acordaba se o nome da pedra era esta ou era aquela outra dali. Entón, temos que ser conscientes deste tesouro que temos entre as mans, da importancia que ten, pois fixalo, collelo e recoñecelo. Collían os rapaces que viñan carvacas po monte e viñan da mala gana, claro, porque vir carvacas po monte, entonces lle decían, veña carvacas po monte que xa vos onde deitarán os mouros alá. E eles veña pedras para baixo, hasta que parece ser que chegaron a tapar a cova dos mouros, según os antepasados din as lendas, non nos sabemos. Era un proxecto didáctico, un proxecto da escola, entón nós daquela presentámonos ao proxecto didáctico Antón Fraguas. Consistía basicamente en recoller a microtoponimia e as lendas asociadas aquí ao patrimonio material do Concello de Silleda. Diseñamos uns planos tirados do pexón aquí do Concello, fixemos en papel, en A3,
por atrás puxémoslle 10 fichiñas para que recolleran polo menos cada un microtopónimo ou unha lenda asociada a ese microtopónimo. Entón cada rapaz levou un mapa deses, íbanse sacando por aldeas. Entón o rapaz preguntábase de que aldea eres ti ou de que aldea o queres facer. Entón o Departamento de Galego, cada profesor en cada grupo recollía esa documentación e dábaselles por cada 10 microtopónimos que trouxeran o máximo dun punto. Entón, bueno, foi a maneira de motivalos nese aspecto, non? Entón, así logramos que un 90% do alumnado participara no proxecto. Logo, aquelas lendas que nos parecían máis interesantes ou que tiñan un maior desenvolvemento, pois realizaron unha grabación da xente contando esas lendas para que tamén quedara documentado eso. Nós, aquí no Instituto, sacamos 500 libros, pero depois ofrecemos ao Concello de Silleda, a partir xa do que había, por facer. E o Concello de Silleda por fixo outros 1000 libros a maiores, para repartir gratuitamente entre a veciñanza de Silleda. Entón, bueno, foi un traballo moi gratificante. Cando chove moito aparecen moitísimos sapos e ras. O campo sapo. Se este proxecto, en vez de facelo agora, no que xa levamos uns 20 anos, no que os modos de vida tradicionais en Galicia levan cambiado tanto, se se fai hai 50 anos, cando todo o mundo ainda traballaba na terra, as aldeas estaban ateigadas de xente, e había moito mariñeiro no mar, sen barcos que levasen GPS e novas tecnoloxías, pois seguro que a cifra subiría exponencialmente. A partir do nivel de lugar para baixo, digamos, entra a microtoponimia. E a microtoponimia é extensísima, case infinita, porque cada lugar, cada rego, cada pedra, cada outeiro ten un nome en Galicia. E a importancia é que non desapareza coas xeracións que biolóxicamente van desaparecendo, evidentemente. As persoas pasamos, pero a toponimia debe quedar, debe perdurar. Que os maiores van morrendo, e a sociedade acábase. A sociedade que nós coñecemos está se acabando. A xente que coñece os lugares, que coñece as congostas, que coñece as fontes e as tradicións asociadas a elas, está desaparecendo. E os novos non lle prestan moita atención a iso. Outra, as concentracións parcelarias van acabando coa microtoponimia. Agora todo é cuantificado, entón todo vai por números, polígono, parcela, entón o nome acabase. De feito, temos exemplos, sobre todo na Semana Verde, donde ali onde está a nave tal, na Semana Verde, ese sitio chamábase así. Entón, aínda a xente maior recorda como se chamaba o lugar onde se fixo esa construción. O Alcampo de Colla sitúase no centro da antiga aldea do Cruceiro. Aí quedaba a Dona, o lugar chamado a Dona, aí quedaba o Chamorro, e máis ao fondo quedaba o Panasco. Lóxicamente, a xente que hoxe ven a mercar o Alcampo é totalmente descoñecedora da realidade lingüística que está baixo o cemento deste centro comercial. Cando se edifica unha urbanización, unha autovía, unha vía do AVE, por exemplo, pois aí debaixo quedan moitísimos topónimos que deixan de ter utilidade. É importantísimo conservalos para saber que aquí estaba o lugar chamado pois Veiga Redonda ou Agro de Covas, porque sempre ten unha explicación. Esa é unha riqueza cultural tremenda que temos en Galicia que temos que preservar por todos os medios. De feito, hai algún microtopónimo que coincide dun lado da autovía e do outro. Non, entón é un sinal de que foi atravesado. O proxecto Toponimia de Galicia que tivemos activo desde o ano 2000 ata o ano 2011, facíamos traballo de campo, íase ás aldeas, pateábase o territorio con xente maior e apuntábase todo en fotografías aéreas en papel, non? O que pasa é que tiña unha serie de fases ou de procesos que dilataban moito no tempo a incorporación da información a un visor xeográfico, así. Era unha serie de procesos e tal. Agora, Galicia nomeada supón a eliminación da metade deses procesos e a participación de toda a sociedade galega, non? Esas son as grandes diferenzas. É que xa non se traballa en papel, é todo en digital, non? Agora, pois, un colaborador, calquera persoa, desde o seu móvil ou desde unha tablet ou do ordenador, vai introducir os topónimos que el coñece da súa aldea e automáticamente chegan a nós, aos revisores, aqueles máis complexos. Lóxicamente necesitarán un estudo por parte dos académicos do Seminario de Onomástica da Real Academia, pero a maioría, un 80%, xa os especialistas en toponimia os podemos validar
Calquera persoa que manexe mínimamente un dispositivo digital portátil, móvil, sexa un teléfono, sexa un iPad, sexa calquera outro tipo de soporte, pode nos dicir, estou nun lugar que se chama a Fonte do Francés, e chamase así porque meu avó me contou que aquí pasaba un camiño, aquí houve unha batalla con os franceses, quitarlle unha foto, pode nos mandar moitísima información que antes había que desplazar equipos de técnicos enteiros. O informante pode ser calquera, non é necesario nin saber etimoloxía, nin saber latín, nin saber historia, nin saber sequera interpretar un plano. Chega con que esteas no lugar e que te deas de alta na plataforma e que dende ali nos mandes unha simple mensaxe. Iso xa chega a nós, e logo xa veremos como se trata ese topónimo ou esa marca toponímica. Para min o principal é que isto pretende ser unha obra colectiva de todos os galegos e todas as galegas, e antes era unha cousa distinta. Onte estivemos en Pena d'Auga e fixemos algunha foto, poderíamos cargala? Sí, unha vez que se localiza, para ir directamente á bonda con premer neste botonciño que se chama centrar, xa nos leva directamente ao lugar. E desde aquí podemos engadir imaxes. Desde a aplicación móvil xa se podería engadir directamente desde a galería de imaxes, e aí nos aparece xa na ficha do topónimo, xa nos aparece a foto. Podemos engadir tamén documentos en PDF. Hai pouca xente que ten coñecementos de fonética, e para os lingüistas é moi importante saber como a xente maior pronuncia os topónimos, se con geada, con seseo, abertas, pechadas e tal, pois desde aquí podemos engadir un audio da fonética, é dicir, pois a aplicación móvil xa nos dá a posibilidade de gravar directamente o audio cando estamos metendo o topónimo. O que fixemos foi ter unha alianza estratégica moi importante coa Axencia de Modernización de Galicia que nos permite ter unha referencia non só lingüística, senón tamén xeográfica. A toponimia é unha ciencia do territorio e, polo tanto, ter a referencia lingüística, aínda que é importante, non é facer toponimia. A toponimia leva asociado sempre a xeorreferencia do lugar onde pertence ese topónimo. Nós enriquecémolo aínda máis coa recollida de monumentos, petróglifos, lendas, fotografías asociadas a ese lugar que moitas veces teñen que ver co topónimo ou teñen que ver con outro tipo de riqueza popular ou de patrimonio material ou inmaterial asociado tamén ao territorio. Galicia nomeada aínda estaba empezando, aínda era unha idea que viña, e claro, nós dixemos, pois esta microtoponimia vamos a sentar no Google Maps, e mediante as capas, pois nós fomos creando capas para terras, para camiños, capas para augas, capas... Entón, saleunos unha cousa pois, moi ben marcadiña, moi ben milimetrada, non? Coa colaboración dun grupiño de alumnos que viñamos para aquí un par de tardes á semana para meter toda esa información, porque tamén iba aparellada ao que tiñamos que presentar no proxecto. A raíz dunha charla que veu dar aquí Gonzalo Navaza, puxonos en contacto con Vicente Feijóo, el foi o que nos mandou ir para comentar todo o proxecto que nós tiñamos, comentou-nos o proxecto de toponimia de Galicia, comentou-nos que iban a abrir a página de Galicia nomeada e que quería contar con nós para que toda esa información que tiñamos no Google Maps a volcáramos no proxecto de Galicia nomeada. E foi o que fixemos. Cando os turistas veñen a visitar as Illas Cíes, que temos tamén toda a microtoponimia recollida e subida aí, aparte de ver un paraíso natural, pois teñen a posibilidade de ver un pouco a historia toponímica que hai detrás de todo iso. Esa posibilidade que teñen os turistas cando vayan a nosa terra de empaparse da nosa cultura non nos la ofrecen en moitos sitios que poidamos ir nós polo mundo adiante. Levaba un saquete con cartos e un home chamado Xil estivo vixiando. Pensou, de noite, cando quede dormido, voulle roubar os cartos. E así o fixo. Pero o peregrino despertou e púxose a berrar para poder salvar o seu diñeiro. Entón, Xil, o ladrón, amordazouno tanto que o afogou. Tratou de escapar cos cartos, pero apresárono e os alguaciles condenárono a morrer aforcado. Moita xente maior sentíase moi alegre por ver cos seus netos, por ver que veciños do instituto lle preguntaban por o nome dunha finca, o nome dun camiño, unha lenda. Entón, iso era gratificante para eles e gratificante para os nenos. Eu recordo que algún neno decía cos avós devecían, despois, por contarlles
os microtopónimos a contar historias, non? Cando por mala sorte hai un anegamento de auga, unha inundación nalgúns sitios, que se fixen nos topónimos de como se chaman eses sitios. Porque moitas veces os topónimos deses sitios chámanse a Choupana, chámanse Liñares. Entón, claro, aínda que haxa 100 anos que por ali non se vía auga, se daba o liño é porque esa terra estaba anegada de auga parte do ano. Pasado o tempo, as xentes do lugar, cando pasaban por ali, dicían sempre: aquí penou Xil, aquí penou Xil. E esas dúas palabras foronse xuntando ata que deron lugar á palabra Penouxil. De aí ven o nome de a rocha ou penedo de Penouxil. O patrimonio inmaterial, con eso de que non é tangible, que non o podes tocar, que non o ves, parece que tende máis a desaparecer. Entón aí é onde creo que hai que incentivar máis o labor nas escolas, nos institutos, que se tire por aí. E é unha forma tamén de manter a nosa lingua, e de ver as variantes que hai na lingua, e coñecer a nosa historia, en definitiva. A inmensa información lingüística, histórica e cultural que nos amosa cada topónimo. É dicir, podemos ver os modos de vida do pasado, é un espello no que ver como vivían os nosos antepasados a través do estudo dos topónimos. Digamos que a toponimia é como unha historia que non está escrita nos libros, é unha historia que está escrita no territorio, e que a única forma de saber esa historia é recuperando os nomes da memoria da xente maior.